detalle, demos luz verde a 100.000 euros para o fomento de emprego en centros especiais, 125.000 para poñer en marcha un novo programa denominado Mais Convivencia Inclusiva, aprobamos un convenio co Concello de Lalín para a mellora da vía de votos a Gresande con un orzamento de máis de 530.000 euros e aprobamos 1,8 millóns de euros para que 11 concellos realicen investimentos ao abeiro do Plan Mais Provincia. Empezamos co bloque social, porque hoxe o que fixemos foi aprobar as bases reguladoras e a convocatoria do Mais Emprega en centros especiais de emprego dotado con 100.000 euros. Isto é un 49% máis que o ano pasado e son para sufragar os custos do persoal. A concesión vai ser en réximen de concurrencia competitiva. O ano pasado repartíronse 55.000 euros entre 8 centros da provincia. Este ano vamos a chegar máis. Se hai un incremento dese 49%, esos 100.000 euros van a ter unha maior repercusión na provincia co fin de promover a integración laboral das persoas con discapacidade en centros especiais de emprego da provincia. Imos conceder ata 18.000 euros por cada unha das entidades solicitantes e, con estes recursos, vamos a contribuir a subvencionar os custes salariais das unidades de apoio destes centros e de todo o persoal que desenvolvan as accións de coordinación e dirección. Estamos a falar de centros que facilitan a integración das persoas con discapacidade no mercado de traballo, por iso nós consideramos que é unha liña fundamental de axudas e por iso incrementamos, insisto, ese 49% con respecto ao ano anterior. E na outra parte do bloque social, seguramente que vos sonan o programa Mais Convivencia, destinado a asociacións que percorren toda a provincia. Pois este é o Mais Convivencia Inclusiva. E hoxe o que fixemos foi dar luz verde a este novo programa, Mais Convivencia Inclusiva, dotado con 125.000 euros, que busca promover iniciativas de lecer para persoas con discapacidade. Isto é unha novidade. É algo que, por primeira vez, a Diputación pon en marcha, que está destinado a entidades de iniciativa social sin fins de lucro que desenvolvan actuacións de lecer inclusivo no ámbito da discapacidade e da dependencia da provincia. Van poder recibir ata un máximo de 2.500 euros. E que vai poder permitir subvencionar as saídas con ou sen pernota que inclúan visitas a lugares, concellos, illas, relacionados ben ca arqueoloxía, arquitectura, saídas a spas, balnearios ou piscinas, campamentos que son desenvolvidos na provincia de Pontevedra, actividades de lecer como o cine, teatro, concertos, espectáculos, visitas a museos, acuarios, zoolóxicos ou actuacións de promoción deportiva, de intervención terapéutica global, artísticas, creativas, de convivencia e de intercambio. E se facía a comparativa de o Mais Convivencia, onde cada entidade beneficiaria pode recibir ata 1.200, e aquí o Mais Convivencia Inclusiva son ata 2.500, e por ese incremento é pola necesidade de persoal e de infraestructura que se necesita para levar a cabo estas actividades. Actividades que se deben realizar antes do 31 de marzo do vindeiro ano, no 2027, entre os gastos que lles podemos subvencionar. Falamos dos derivados das actividades do tempo de lecer, os gastos de desplazamento, os seguros, as pernotacións, a restauración ou catering e o material necesario para desenvolver as actividades. Vaise publicar no Boletín Oficial da Provincia o próximo martes 21 de xuño e o prazo abre o 29 de xullo ata o 21 de setembro. O noso obxectivo con este programa pois é promover a inclusión social, o benestar emocional e a participación activa das persoas con discapacidade, especialmente a discapacidade intelectual, con neurodiverxencias ou trastornos de saúde mental
en base utilizando a esas entidades que desenvolven actuacións na provincia de Pontevedra. E agora, é un clásico das xuntas de goberno, falar de infraestructuras, máis provincia, empezamos por infraestructuras de titularidade da Diputación, falamos de estradas, neste caso, no Concello de Lalín, porque aprobamos o convenio co Concello de Lalín para desenvolver obras de mellora de seguridade viaria e peonil na estrada de Botos a Gresande, cun orzamento de máis de 530.000 euros. Hai unha cofinanciación por parte do Concello de Lalín dun 20%, a Diputación pon 430.000, o Concello de Lalín 107.000, o treito no que se vai actuar é de 1 kilómetro, onde se vai a facer unha senda peonil de formigón pola marxe dereita da estrada, logo, pois, outras actuacións que xa vos son familiares. A renovación da capa de rodadura, todo o que ten que ver ca recollida da rede de pluviais, alumeado que vai a ser soterrado, vanse a renovar luminarias, tamén se van a poñer outras novas a efectos de garantizar a luminosidade axeitada, colocaránse novas especies arbóreas, en definitiva, unha actuación integral e necesaria, e no conxunto, o comentábamos no acto de balance que facíamos esta semana, en infraestructura levamos investidos 80 millóns de euros na rede de estradas provinciais e o traballo sigue, non se detén. Por lo tanto, estamos aquí de actuacións que melloran a seguridade viaria e peonil dos veciños nos máis de 1.600 kilómetros da rede viaria. E no que se refere ao plan máis provincia, destinado a concellos de menos de 50.000 habitantes, en total 59, hoxe aprobamos 1,8 millóns de euros para 11 concellos. Caldas de Reis, Cambados, Covelo, Astrada, Lalín, Mos, As Neves, Salvaterra de Miño, Silleda, Tomiño e Tui. Como é habitual, nas notas de prensa vos remitiremos ao detalle, pero por facer unha mención a concello, importe e actuación, As Neves, 90.000 euros para pavimentar os camiños de Carreira Chan, Gorbelas da Poza e Cooperativa. A Estrada recibirá outros 92.000 para tamén mellorar camiños de titularidade municipal en Callobre. Caldas de Reis, 96.000 euros para o suministro dunha mini excavadora compacta para o servizo de obras. Covelo, tamén a pavimentación de camiños municipales con formigón, neste caso. Na Lamosa, Casteláns, Gordóns e Barcia de Mera, para elo algo máis de 100.000 euros. Outra adquisición que vai a facer dunha maquinaria, o Concello de Cambados, neste caso dun camión con caixa basculante e unha grúa hidráulica articulada, 110.000 euros. Palalín, 115.000 para a adquisición do inmoble Casa Teín. Tui recibe algo máis de 140.000 para adquirir outra maquinaria. Neste caso, un camión con guindastre para o servicio de obras. Son 3 concellos que deciden investir en adquisición de maquinarias. Caldas, Cambados e Tui. E Tomiño, falamos de 2 proxectos, que os dous suman 160.000 euros, 75.000 para tamén adquirir un vehículo retroexcavadora e 86.000 para adquirir unha pick-up con plataforma elevadora. Mos, preto de 235.000 para mellorar a seguridade viaria nos camiños de San Cosme e a Quinta. E, por último, Salvaterra de Miño, penúltimo, cunha actuación que vai a ter un impacto importante na edar da Canuda, desde o momento en que destinamos 240.000 euros que vai a permitirlle sustituir os biodiscos e os caudalímetros de entrada e saída na edar. Silleda, anuncio que fixo esta semana a deputada Belén Cachafeiro, 2 proxectos, recibe preto de 420.000 euros, 160.000 para o saneamento de augas residuais en Maceira Boa e 260 para a mellora de camiños municipais en Pedrouzo, Cervaña e Cortegada. Así que, como todas as semanas, seguimos avanzando no reparto de fondos do máis provincia, 85 millóns de euros, 85 millóns de euros para poder executar proxectos no ano 26 e 27 que melloran a calidade de vida da xente, dos veciños e que permite que se presten mellores servicios e de máis calidade. E agora, deixo para o final un asunto que está de
de actualidade, non só na cidade de Pontevedra, senón en toda a provincia, porque comprobamos que ven xente de outros puntos fora do Concello de Pontevedra a disfrutar do Mundial aquí á cidade. Falamos da pantalla que levamos instalando xa desde os octavos de final, e claro, a ubicación. Pero antes de falar da ubicación, a min gustaríame aclarar todas as dúbidas que houbo ao respecto. Ademais, foi algo do que eu participei en primeira persoa, porque non é fácil. Nunca é fácil explicar como, por parte de quen pode ser competente, neste caso o Concello de Pontevedra, non facilite a colocación dunha pantalla para ver un espectáculo como é a final da Copa do Mundo, un evento que une a todo o mundo. Iso, é algo que todos temos claro, xa digo. Non o entendo eu, non o entende a cidade, non o entende Pontevedra, non o entenden os milleiros de seguidores que se achegaron e se van a chegar, e aquí xa meto a toda a cativada que hai, rapazas, que é unha experiencia que nunca van olvidar. Eu falo por experiencia propia, que viñen con meus fillos, non van a esquecer o feito de ver o Mundial, con todo ese ambiente. Eu quero empezar polo principio de todo isto, para poder, en base a esos antecedentes, o punto ao que chegamos. Octavos de final, a Diputación, co vicepresidente Rafa Domínguez á cabeza, aquí na cidade de Pontevedra, quero ofrecerlle a todos os veciñas e veciñas a posibilidade de achegarse a ver esos octavos de final cunha pantalla que colocamos diante da Diputación, onde o público estaba sentado, colocado, encima de Montero Ríos. Houve unha importante afluencia de xente, un éxito. Partido de cuartos de final, outra vez, diante da entrada principal do Pazo, xa hai máis xente. E aí nós somos conocedores, conscientes de que hai un problema co forjado do teito do parque, o que é a Avenida Montero Ríos, que non soporta a carga que, ao mellor, nun momento de celebración dun gol ou de bailes ou nun momento de exaltación, iso pode acabar nunha desgracia, o cal nos a seguridade ante todo. E aí, personalmente, lle traslado ao alcalde a posibilidade de ver outros espazos. Isto xa de cara ao partido das semifinais, onde coincidimos que debe primar a seguridade, que en Montero Ríos, polo problema que hai de non soporta a carga o parking, vamos á Alameda, eu volvín a estar na Alameda, e na Alameda non se vía o partido todo o ben que quixéramos. Eu tuve que estar de puntillas todo o tempo. Non sou unha persona alta, pero a verdade é que era tremendamente incómodo. Recibimos moitas queixas, as cales, lóxicamente, recollemos. Sabedes que a nosa máxima é escoitar, entender e atender, e quixemos atender algo que nós comprobamos en primeira persona, o vicepresidente máis eu, é o que a xente nos trasladábamos. E aí é cando fixemos o plantexamento de outras opcións ao Concello. Lugares que nos parecían idóneos, a Ferrería e a Plaza de España. E aí atopamos un non como resposta. No caso da Ferrería, alegando que había a celebración dun evento. O evento que, está moi ben, pero considero que é perfectamente compatible para que ali o domingo se poida ver a final. Outro emprazamento que se nos di que non, Praza de España, alegando que tamén había un pequeno evento, o cal daqui a domingo podía estar a desmontaxe perfectamente feita, e a maiores os ruídos. Aí se celebra, acolleuse, a final da Eurocopa do ano 24. Aí se celebran o da festa da cerveza. Aí se celebra o triatlón. Acaso eso non produce ruído? E disme, ou se nos di, que é polos ruídos e ese mesmo día anuncias un concerto para as festas da Peregrina. Que pasa, que o concerto vai ser en modo mudo? Non. Dásenos a alternativa da Avenida Reina Vitoria. E, paralelamente,
nós queremos barallar a Praza de Toros por toda a capacidade. Sabedes que a nivel de Partido Popular celebramos un meeting no que se achegan moitas persoas e contemplamos esa posibilidade. O feito de ser un espazo pechado, a normativa exixente, pois é moi complexa, que non se pode comparar cun evento de carácter electoral que vai por a lei electoral e aí a asunción de responsabilidades pasa a ser noutro plano. Non ten nada que ver. Cando é dunha proxección dun partido, entra por outra normativa que é moi complexo ter as autorizacións en tempo. Senón, nós iríamos para a Praza de Toros. Só nos queda Reina Vitoria. Enviamos ali os técnicos, os elementos todos que hai, que si con esquinas, que si con todo, desaconsellan por completo a celebración, donde, insisto, hai momentos nos que a celebración de un gol ou lamentos pode determinar dun accidente que non queremos nin nós, seguramente o Concello, aparte de haber terrapléns dunha altura considerable. Se descarta eso, acabamos tendo que volver a Alameda. A Alameda vai ser o lugar donde vamos a poder ver todos os pontevedreses a final da Copa do Mundo. Non é o lugar idóneo que nós quixéramos. É o lugar ao que vamos porque hai un bloqueo do Concello e facilidade cero para ver este evento, xa digo, importante para a cidade e a provincia de Pontevedra. E isto o digo, pero isto non vai de siglas, non vai de partido, isto é algo que vai de interese para todos nós. Cando digo eso, pois falo de outras propostas tamén que apareceron encima da mesa. Pasarón. Sabemos como está o estadio de Pasarón. Nós, o vicepresidente esta semana, anunciaba que vamos a financiar o 50% da mellora do estadio de Pasarón. Imagínense o que é todos miles de personas no céspede, que o deixaría inutilizado. Ou colocar a pantalla no centro do césped e a xente toda nas gradas, co condicionante de que volve a ser un espacio pechado, igual que a Praza de Toros, e temos ese problema. Así que eu xa digo, xurden moitas preguntas, as respostas eu considero que as deben conocer a xente. Se non se fai na Praza da Ferrería, eu entendo non, estou seguro, porque non hai ninguna voluntade. A actividade que se está a realizar de artesanía, que xa digo, merece todos os meus respetos, que remata ás 10 da noite, e é perfectamente compatible ca final do Mundial. Se non deixa a Praza de España, o BNG, porque aquí hai outra cousa. O BNG non lle é fácil proxectar o partido da selección española. Non lle é fácil. Pero, se se celebrou aí e nos lo deixou para a Eurocopa do ano 24, o do triatlón, o de San Patricio, o da festa, e o anuncio agora dun concerto para festas da Peregrina, cando se nos di que é ruído, é un pouco incoherente, porque todos sabemos que hai ruído na Peregrina, no triatlón, en todas as festas. Por tanto, insisto, xa anunciarvos que esa pantalla vai a ir aí a Alameda, trataremos de que este colocada para ser mellor vista. Falamos dunha pantalla que ten 36 metros cuadrados, 8 por 4,5, vai estar situada nunha plataforma un pouco máis elevada, de 2 metros, e nun lugar de maior visibilidade. E teremos animación. Antes do partido, durante o descanso deste partido, sabedes que vai estar en torno aos 25-30 minutos, non vamos a que os que están ali renunciarlles a que vexan o espectáculo dos artistas que están, e logo xa na parte final para celebrar o que vai ser a segunda estrela da selección. Isto requiere unha festa. Así que Pontevedra vai ter pantalla grazas á Diputación de Pontevedra. Será na Alameda e convido que veña aquí todo o mundo porque é unha experiencia que vamos a vivir cada 4 anos se volvemos a conseguir a terceira estrela. E así que isto é o que
importa e outros terán que explicar por que se chegou a esta situación. Outros terán que explicar por que se chegou a esta actuación, porque ao libro de colaboración do alcalde agora xa lle quedan as páxinas do BNG. Por tanto, témolo claro, domingo imos con España, esa é a nosa selección, a nosa camiseta é a de selección, e a nós o que nos importa é Pontevedra, a cidade, pero tamén os alrededores, porque se achega moita xente. E era o que quería comentarvos, anunciar e fazer ese tipo de aclaracións que estou, podedesme preguntar, que neso, así como outras veces vos digo, si coñezo vos resposto ou vos resposto despois, aquí podo responder ao instante en primeira persoa. Mira, a tramitación é un evento que non podes facer unha previsión. Ti non das sabido un mes antes que a selección española vai a xogar a final, a semifinales ou cuartos de final. Nós, tan pronto pasa a semifinale, poñémonos a iniciar a tramitación, que é unha declaración responsable, donde emitimos esa declaración, ca documentación que ao mellor dispoñemos dese momento, que vamos completar, e logo pode haber algún requerimento, como en calquer procedimento administrativo. Se algo non está ben, hai un requerimento e tratamos de cubrilo, e é do que se trata. Porque aquí estamos falando de que hai que facer informes da estrutura, certificacións da estrutura onde vai colocado, pantallas, tomas eléctricas, moitas cousas. E neso, mira, máis exixencias que nos puxeron no Concello de Vigo, aí xa adquirimos todos os coñecementos habidos e por haber do que hai que pedir. Como decía a vicepresidenta, pouco máis nos van a pedir un corno dun unicornio. E aí temos unha experiencia, por lo tanto, nesa parte non vai ser unha excusa. Nos vamos a complementar a documentación necesaria. Enténdese que a pantalla colocase no mesmo sitio que na semifinal, xa aquí na Alameda. Na Alameda, pero, por exemplo, a orientación xa vai a cambiar. Agora, nós o víamos hacia a Plaza de España, agora vai ser ao revés. É dicir, vai estar de espaldas á ría, a pantalla. E nunha zona algo esquinada, porque ten moita máis visibilidade. Falaban de, oye, que Reina Vitoria que se ve moi ben, pero aparte dos elementos de seguridade, Reina Vitoria te mete por un tubo. E as pantallas para o disfrutes do fútbol, o ideal é que permita o abanico, que a xente se meta nos laterais. En Reina Vitoria, a previsión de distancia moito tiña, eso tamén era todos os inconvenientes, pero sobre todo o de seguridade. Sí que se aprende da experiencia da semifinal de que a pantalla, as dimensións da pantalla foi insuficiente, era máis grande. Sí, e cada vez empezamos en oitavos cun tamaño, en cuartos fomos a outro, en semifinais a outro, e na final vamos a outro, en función da previsión de xente que está asistindo. A parte musical, que tanto agradece. Eu non sei se estivestes ali, na previa, unha hora antes, o ambiente xa se empeza a animar, que estou seguro que nos escoitan alá no outro lado do charco. Logo, durante cando é a celebración do gol, introducimos música, e tamén lanzamento de confeti, e logo, no descanso, tamén música, e ao rematar. Ao rematar, que comprobamos que na Alameda, a efectos de ruídos, conseguimos reducir o impacto, por decir algo positivo dese espacio, porque, insisto, non é o espazo que nos gustaría. Non vai haber cadeiras. Moitas gracias. E vos onde vades ver? Eu vou dar a miña casa, non é? Sí.